bueno, problemática na medida en que a literatura galega cada vez ten menos medios, dispón de menos medios e de menos espazo nos medios que sobreviven. Entón, eu creo que perdimos, non? É dicir, aqueles territorios que fóramos conquistando pouco a pouco e demais en certos medios, bueno, ao desaparecer os medios, inevitablemente desaparecen eses espazos. Claro, quedanos eses outros medios que podemos chamar un pouco, se queres, alternativos ou personais, o ámbito dos blogs e demais, que a mí me parece que un pouco diferente. Pareceme que un blog personal dun crítico é algo un pouco diferente, que non é un espazo que interaccione no que poderíamos chamar a esfera pública, non? Quen vai ler o que di un crítico no seu blog vai ali a buscalo e, polo tanto, vai establecer un diálogo un pouco de ti a ti, se queres. E a min gustame moito ese diálogo colectivo plurivocal que se crea a partir do que un crítico pode dicir nun medio de comunicación. E eu creo que aí, inevitablemente, temos que laiarnos da perda de espazos nos últimos tempos. Xa, mira, eu outro día lia unhas declaracións de Muñoz Molina pola concesión do Príncipe de Asturias, que dicía que o escritor debe ser quen de crear un espazo de liberdade no seu entorno, e eu pensaba que esa era unha reflexión moi acaída a persoa que fai crítica, ou polo menos que eu sempre procurei facer iso, crear un espazo, se queres, un cinturón sanitario de liberdade ao teu redor, non? Que garanta a independencia da tua opinión. Entón, eu creo que os críticos, as persoas que exercemos a crítica de cultura en xeral, creo que debemos manter unha certa distancia higiénica a respecto das institucións públicas ou privadas. Esa distancia que garanta o respeto, que garanta a colaboración, que garanta o diálogo, pero que impide, digamos, as presións, as chantaxes sutís, os amiguismos e demais. É complicado, é complicado. Pero creo que si mantés un pouco esa tensión, conséguese. Eu creo que a crítica literaria ten que exercer un labor de mediación, de difusión, de peneira e de canonización. Sempre desde a aspiración á máxima profesionalidade.